As cargas de traballo están sendo abusivas, unha das cuestións principais que das baixas que se están dando ben derivadas deso, desas cargas e deses ritmos. O motivo desta convocatoria de folga ben derivado para un pouco de medida de presión de cara á dirección. Segundo, temos entendido hoxe último día para que dé contestación o haga para que acepte esa mediación. Bueno, pelota está no tellado de novamente a dirección. Vamos a ver se hoxe esa dirección pois realmente está preocupada por esa produción que ten que afrontar e incluso polas consecuencias, ou neste caso, se ten a ben reconsiderar a decisión que os traballadores consideran básicas, porque o que se está pedindo neste caso son cuestións básicas, que é o equilibrio das cargas de reparto, non? Nas líneas de producción. Ao mesmo tempo, tampouco queremos que ten que perxudicar moito, neste caso, os traballadores, de que unha das cuestións que analizamos e valoramos é comenzar polas jornadas extras. Por iso que a primeira convocatoria vai ser para o sábado de folga de todo o centro, vai ser para o sábado 15. Nós o que estamos pedindo é que neste caso esa contratación se faga efectiva e se creen novos postos de traballo nas líneas de producción e que esos novos postos de traballo se garantan na mentrestés esa cadencia e que sirvan para equilibrar esas cargas e esos ritmos abusivos que temos hoxendía e que os traballos están padecendo na línea.